Candelena continúa, coñecendo proxectos, coñecendo lucenses, compartindo a ilusión coa que fan o seu día a día, pero máis importante, aprendendo da forza e da crenza que teñen no que son capaces de facer. Hoxe, o noso espazo énchese de maxia e agora explicarei por qué. Rafael Pereira, o mago Rafa, é o noso compañeiro. Con el compartiremos como nace esa profesión e aprenderemos de poder transformar as cousas con esa forza. Benvido, Rafa. Hola, Elena. Benvido, moitas gracias. Gracias a vos pola invitación. Que tal? Pois neste espazo coñecemos na parte máis humana, máis sincera, máis cercana, non? Os proxectos de vida de persoas que para min son moi importantes en Lugo, como a ti. Como decide Rafa ser mago? Pois, bueno, eu sempre fui un neno moi curioso, dende pequeno. No mundo da maxia, a curiosidade creo que é o maior reto, non? Ser curioso, ser como van as cousas, saber como van as cousas. Bueno, foi unha paixón que empezou moi de neno, vendo magos pola tele, pois eu quedábame abrallado, non? Chegaba ese momento no 1, 2, 3, que salía Tamariz ou Anthony Blake, Pepe Carroll, e bueno, quedábame abrallado dende moi pequeniño. E despois foi nunhas festas da Milagrosa, do meu barrio, en Lugo, que veu un mago, actuou, bueno, quedeime fascinado co que vin, eu debería ter 13 ou 14 anos, sei que fun a velo porque me chamaba moito a maxia. E dende aquela eu creo que xa dixen, bueno, a miña vida por algún lado ten que ir encaminada hacia aquí. E así foi. Recordas cal foi o teu primer truco? Sí, ensinoumo o meu primo, un primo que, bueno, xa non está con nós. A máis recordo, debía ter eu 6 ou 7 anos, estábamos en riba da cama, fixomo primeiro, o xogo chamábase o reloxo, era un xogo automático, pero fixomo e despertou en min algo que, como o meu primo pode facer isto, non? E despois ensinoumo e, bueno, pues ese xogo evolucionou moito cos anos, pero, bueno, non paraba de facelo. Eu cada vez que veía unha baralla, fose na casa dun familiar ou dun amigo, pois estaba facendo ese xogo sempre, non? Fixeno miles de veces. Como impactou en ti e na túa profesión ser lucense? Lugo dá un valor engadido para facer maxia? Sen dúbida, Lugo é máxico. Lugo é máxico por natureza, bueno, unha cidade con 3 patrimonios da humanidade, unha cidade onde o público... É verdad que cando eu era pequeno, Lugo era distinto agora, non? Vivíase moito na rúa. Eu recordo, bueno, pois eu vivía ao lado da Praza de Alicante, baixar ali había un xardín, xogábamos ali, as nosas tardes era ou a bicicleta ou o balón. E ali, bueno, pois todos nos coñecíamos, cos veciños, a cercanía, o único berro que escoitabas era a túa mai cando salía por a ventá para que subieras a merendar ou para, bueno, xa, porque era noite. Eu creo que esa cercanía de antes pois influiu en min para a maxia que hoxe fago, non? Creo que eso é importante. Eso era o Lugo de antes, e, bueno, todo evoluciona, a evolución é boa para unhas cousas, pero tamén creo que trae outras cousas que non son tan boas. Nesa praza hai que recuperar un parque, pero que temos aí en mente. Que di túa nai cando lle dis que queres ser mago? Bueno, foi un proceso longo. Ao principio, eu recordo, mira, a primeira vez que eu acudín ao colectivo de magos de Lugo, era o colectivo máxico Valdemar, que reuníamos no Mesón do Forno. A primeira vez ensinaronme un xogo. Eu cheguei a casa, a miña nai estaba na cama, e lle fixen o xogo. Eu fun á habitación e fixen o xogo ali. E recordo ese día, recordo como
como pode ser que a primeira vez que vas con magos e veñas e fagas isto, e bueno, sempre o apoiaron, non? Como foi algo longo, ao principio pois, eu estaba moi para min, na miña habitación, facendo as miñas cousas, despois facía yo a eles, pero bueno, foi un apoio de sempre, dende o meu primo que empezou, os meus tíos que me levaban a todos os espectáculos de maxia que podían, e os meus pais. Ti tamén eres formador de talentos, creador de espectáculos, que non deixan de ser, bueno, pois, profesións que permiten deseñar, crear e ver nacer e medrar proxectos, non? Que experiencia che aporta todo iso? Bueno, eso é algo que é un sentimento diferente de actuar, igual de valioso, pero quizáis actuando é algo máis momentáneo, non? Eso é algo máis longo no tempo, non? Un orgullo ver cando, pois, non me gusta chamarlle alumnos, senón, bueno, compañeiros, non? Porque eu aprendo moitísimo deles tamén, cando os ves en riba dun escenario, cando ves que funciona, que o fan tan ben, que teñen premios, que son recoñecidos a nivel europeo, digo, bueno, pois, algo aportei eu a eso, non? E un síntese pois moi ben, claro. E indudablemente a continuidade, non? Do teu proxecto. Como ves o Lugo cultural do futuro? Pois, eu, como dixen antes, Lugo é unha cidade culturalmente espectacular. No término da maxia, eu soño con que Lugo volva a ser un referente na maxia a nivel europeo, porque creo que é unha cidade que ten as características perfectas pola súa distribución, é moi fácil chegar a toda a cidadanía, e ese é o segredo, non hai outro. E poder, bueno, pois, dende as escolas infantís ata os centros de maiores, bueno, pois, en todo ese rango, poder chegar coa maxia a toda esa xente, pois é chegar a todo Lugo. Entón, iso é o fundamental, e eu creo que soño con que eso se poida volver a facer. Pois seguramente que o vamos a conseguir entre todos. Eu quería que os lucenses tamén se sintan orgullosos da posibilidade de crear maxia, non? É algo ilusionante, como que eu entendo que ten que ser o noso modelo da cidade. Agradézoche que ca túa experiencia sepamos trasladarlle ás novas xeracións, ao resto de lucenses, e que sepan que cando un ten un soño, como algo, bueno, pues, menos común que outras profesións, que ser mago, tamén se pode acadar, e se pode acadar na nosa cidade. Que lle dirías a aquel emprendedor, a aquel lucense que ten un proxecto que pode parecer, bueno, pois, con certas dificultades para arrancar, como animarías? Pois, bueno, gústame eso, porque ao final, cando un se quere dedicar a algo que lle apasiona, o que necesita é pasión. Pasión, moitas ganas, hai momentos complicados, momentos difíciles, non sempre todo sae ben, pero con pasión, con ganas, con ilusión sobre todo, ao final, bueno, pues os resultados chegan, así que se animen. Eu empecé moi despacio, son unha persoa que creo que a veces debería pois, ir un pouquiño máis rápido, non? Pero sempre tes un pouco de medo, e sobre todo o medo por outros compañeiros e por outras profesións que son así tamén autónomas. O que percibo é que falta un pouquiño de confianza nun mesmo, non? Nunca como que non sei como explicarlo ben, como nunca estás seguro, nunca confías demasiado en ti, confías máis noutras cousas que en ti mesmo, e creo que hai que confiar máis nun mesmo e loitar polo que se quere, pero con pasión, seguro. Pois sí, eu tamén o comparto. Lugo ten, ademais, que mellorar nesa autoestima como cidade e reafirmar ese orgullo de todo o bon que aglutina e que representa. E, por suposto, ti formas parte de todo ese bon. Así que eu douche as gracias por compartir con nos este espazo. Trasladoche pois, o noso sentimento de gratitude, como dixen, pero tamén de admiración, porque, sen dúbida, eres un proxecto que enriquece moitísimo a nosa cidade. Moitas gracias. Gracias a vos. Moitas gracias.